Os alunos de cuarto de ESO imos facer un experimento no comedor sobre a presión social. Ola a todos os ointes. Hoxe imos falar sobre un fenómeno que seguramente moitos de vós experimentastes en algún momento, a presión social. A presión social refírese á influencia que exercen as persoas ao noso alrededor sobre as decisións, actitudes ou comportamentos. Por exemplo, cando nos vestimos de certa maneira porque é o que está a moda. Un exemplo claro da presión social son os grupos de amizades na adolescencia, onde un adolescente pode sentir que ten que facer algo porque, senón, sería excluído ou xulgado polo resto do grupo. Este tipo de situacións poden afectar á maneira en que nos comportamos e tamén como nos sentimos sobre nós mesmos. Agora ben, imos facer un experimento práctico para ver en directo como funciona a presión social. Neste caso, vamos realizar o experimento no comedor do instituto. A dinámica será a seguinte: en cando escoiten uns pitidos, todos os que estamos aquí no comedor nos levantaremos da nosa cadeira sen dar moita explicación. A nosa pregunta é: quen polo feito de ver que outros se levantan tamén se levantará? A idea é observar como ao ver que outras persoas actúan dunha maneira, moitos imitarán ese comportamento sen cuestionarse por que o fan. A través deste experimento, quixemos entender como funciona a presión social nun contexto tan común como o comedor escolar, onde todos estamos a interactuar no mesmo espazo, pero sen falar entre nós de antemán. Moitas veces, cando vemos que o resto das persoas fai algo, sentimos un impulso natural de seguir esa acción para non sentirnos fora de lugar ou para encaixar. Pero tamén pode haber persoas que, sen importar o que fagan os demais, prefiren quedarse na súa cadeira ou cuestionarse o que están facendo. Este tipo de situación mostran como a presión social pode ser tanto consciente como inconsciente, e como a nosa vontade individual pode ser influenciada por factores externos. Con este experimento queremos observar como as accións dunhas persoas poden afectar as nosas durante toda a nosa vida. O máis importante é ver as accións que nós facemos por nós mismos ou as accións que facemos pola presión social. Estade atentos a ver quen se levanta cos pitidos. Moitas gracias por escoitar. Xa vimos no vídeo, éramos alrededor de unhas 70 persoas no comedor, que ao principio ocasionou extrañeza, preguntaban que pasaba, non se levantaban, pero a partir do tercer cuarto pitido a xente empezou a se levantar alrededor dun 15% e a conclusión é que a xente non se deixe levar pola presión social. Gracias por ver!